una vez conocido un poco el tema. Durante todo este tiempo que tenía la condesa, antes de ir al exilio y durante ese tiempo, no se sabe lo que le pasó al hijo. Bueno, o fillo Bernardino, xa dixen que non sabía nada exacta, eu creo que debía ser un adolescente como a vos, desde o momento que ela queda viúva, pois vai coa nai, ela era a súa titora e sigue o seu itinerario. Vamos a ver, primeiro, non poden ir a Santa Marta porque está ocupado polos cabaleiros, logo se van a Rivadavia e son expulsados de Rivadavia por la revolta de Mandiña e entón se vai con él a Cientes, ¿no? É dicir, correndo menos perigos que a súa nai. Supoñemos que cando a matan él está presente en outubro de 1470, supoñemos que está presente, porque ela tiña que elevarlo a todos os sitios porque falaba no nome dele sempre, porque legalmente non era, digamos, ela quen detentaba o título, ¿no? de conde que contaba de Santa Marta, sino como antes como cónxuge e agora como nai, entón tiña que elevarlo, ele pobre tivo que vivir todo ese calvario da nai o seu carón. O que aprendeu é que logo para que serviu esa experiencia do rapaz foi para que logo él tuvera capacidade para despois de quedar orfo completamente, de morrer a súa nai, tivo esa capacidade para reconciliarse con seus fillos e volver a Rivadavia. Aproveitando que os rapaces agora de aquí as dúas non poden ir a ningún sitio quería facer unha pregunta que non ten que ver exactamente o tema, pero si con dos persoeiros dos que falou na conferencia. Andan por aí unha serie de non sei se historiadores dicindo que Pedro Madruga e Cristóbal Colón que eran a mesma persoa. Para vostedes, se ten algún tipo de fundamento ou non? Bueno, ás veces a historia ten dúas partes, non? Ten a parte que está documentada e a parte mítica, non? A parte que está inventada, que mito, que lenda, e as dúas cousas son historias para nós, pero son dúas historias moi diferentes. Pasa con Pardo de Cela, non? Hai unha parte histórica, pero logo tamén foi un mito literario político desde o século XIX ata o día de hoxe, non? Pois, a mí non me parece mal. O que pasa é que non hai que confundir os dos planos. Isto de Cristóbal Colón, pois hai quen defende que é galego, hai quen defende que é catalán, hai quen defende que é italiano, que parece ser que é o máis seguro, e interesa máis polo que ten de tradición local e internacional que por outra cousa, non? Creo que os datos que teño visto eu están collidos bastante polos pelos, sinceramente, pero neste e noutros casos, simplemente polo apelido Colón que aparece por aí. Pero é como outro tema que agora está de actualidade. O goberno español lle dá a nacionalidade aos sefardís, é dicir, aos xudeos que foron expulsados de España polo edicto de 1492 dos reis católicos e que se que os están, moitos deles no Estado de Israel e noutros lugares do mundo, non? Entón, lles dan a nacionalidade, como tamén se lleveu por parte do goberno anterior aos fillos dos exiliados políticos, non? Da Guerra Civil. Entón, claro, hai unhas listas de nomes xudeos
que están do propio goberno, ¿no? Para conceder esta nacionalidad. E entón eu atopo ali, pois, pues, Barros, claro, a Porto, hai Pérez, hai Gómez, hai etc. Entón, que pasa? Que o problema que ten usar os nomes e os apelidos para justificar unha interpretación histórica que necesita sempre un segundo dato. É dicir, ou máis de un segundo, estar teño un cuarto, pero polo menos un segundo dato. Eu, por exemplo, a mí, na nosa rede en Facebook, cando se plantea o tema, sempre digo atención, porque hai moitos nomes que son compartidos entre xudeus, xudeoconversos e cristianos. Non? Ademais, os xudeos, cando se convertían, adotaban normalmente un apelido común. Entón, pois, a topar Pérez, Gómez, Sánchez, e non somos todos de orixen xudeoconversa, nin cousa parecida, salvo que teñas un segundo dato. No caso dos sefardís, pois ten que ser que ten que haber un dato concreto, por exemplo, un xuicio da Inquisición ou algo así, algún documento histórico que acredite iso. No caso de Colón é o mesmo, non? Por o feito de que aparezca un apelido non quer dicir que todos señan da familia do mesmo Colón, pero iso sabemoslo todos. Todos estamos compartindo apelidos con outras familias, etc. Aquí eu mismo falei na conferencia de varios sobrinhos que tiña a Zúñiga e dábamos de conta que son ramas diferentes de unha mesma familia, que neste caso non, pero en outros casos poden compartir apelido. Teresa de Zúñiga e outra Teresa de Zúñiga posterior, etc. En a documentación hai varias Teresas de Zúñiga, non é apelido, apelido. Non digamos un apelido solo. As familias se ramifican, se estenden. Para saber exactamente de onde veñen, tiñas que seguir o fío xenealóxico de familia a familia, fillo, pai, avó, bisavó, tatarabó, que son raramente posible, ou en todo caso justificado con algunha outra documentación que non fora exclusivamente o apelido. Unha pregunta máis. Aí polo fondo que os veo moi alborotados, e que tenéis unha pregunta e non queréis hablar. Bueno, non tan al fondo. Bueno, pues le damos las gracias muy, muy...